moi malo. Temos un día malo. Malo, Bueno. porque chove moito, fai frío. Pero na bicicleta si non... Na bicicleta non teño Non fai frío, non fai frío. Me cago un día. Van ben abrigados. É que fai falta ter corazón para meterse ao monte, E muelas. e muelas, sí, E muelas. e pulmós para vir na bicicleta polos montes. Pero bueno, é un deporte moi bonito. É un deporte moi É chulo. un deporte moi bonito. A verdade que sí. E tamén veñen chicas. Veñen chicas, ya non temos unha pila de chicas. Sí, claro, Pero que ninguna me quere falar, non sei por que será. porque se falei o ano pasado. Deben ter, non sei. Teñen medo. Teñenos medo. Teñen medo ás cámaras, pero Teñen bueno. medo á cámara, teñen medo sobre á todo cámara. á cámara. Sí, sobre todo que é o do ano pasado. Sí, bueno. Eu do ano pasado. É o do ano pasado, Caso que sí. o compañero- Mira, eu estaba en Burela, que é un mirando con muleta que No, xa te vexo xa. Estou recién operada dunha cadera. Tes humor tamén, Sí, teño, dixen a miña filla que me trouxera para aquí. Oh, carallo. E teño 12 a comer. 12 a comer. Polas bicicletas. Vaya gasto che estamos dando. Home, claro, que me Bueno. estás dando gasto. Despois hai falar co presidente para que Pois, para que claro. pase por aí a Para dar a que pase mão. por aí a dar a mão, Así, en a plan dar- político. En plan político, eso Aí. mismo. Por lo menos, bueno, que seña un pouco mellor que os políticos, Sí, bueno. É político bom. É, É político bom. bueno, político non, eso falta fai. E o meu presidente non pode falar mal Porque dele. os políticos que temos agora... Sobre todo, oiches, pensando que despois vai dicir